o Concello lucense de Ribadeo perdeu a posibilidade de obter un obradoiro de emprego, logo de que o goberno local presidido polo nacionalista Fernando Suárez non remitira en tempo e forma e de xeito completo a documentación requerida pola Xunta de Galicia para continuar co expediente. A falta de interés, a falta de xestión e a falta de implicación do Executivo local nacionalista tería privado así a un número importante de persoas desempregadas deste municipio da oportunidade de participar durante 6 meses nun obradoiro de emprego. Os obradoiros de emprego subvencionados pola Xunta de Galicia teñen que ser promovidos polas entidades locales. Son iniciativas dirixidas a mellorar as posibilidades laborais das persoas desempregadas de 25 ou máis anos de idade. E consiguen esta mellora a través da súa cualificación profesional e da adquisición de experiencia laboral, mediante a realización de obras ou prestación de servicios de utilidade pública ou de interés social. O entender do Grupo Parlamentario Popular, a negativa do actual alcalde de enviar a documentación solicitada en tempo e forma leva unha perda irreparable especialmente sensible, tendo en conta, sobre todo, nos tempos que estamos a vivir. Só o Concello de Ribadeo rexistra máis de 851 parados, a comarca máis de 1.290 desempregados, e no actual contexto de crisis e recesión económica, a sociedade exixe dos poderes públicos a adopción de medidas efectivas e eficientes que coaxuven a paliar os seus efectos e a reducir o desemprego. Dous obxectivos que parece ter esquecido o alcalde nacionalista de Ribadeo. Desde o primeiro momento, tanto o propio alcalde como o Bloque Nacionalista Galego como o goberno local veñen insistindo en que a perda da posibilidade de obter un obradoiro se debe a razóns políticas. Feito que xa está desmentido polos datos, pero que, en todo caso, ao Grupo Parlamentario Popular nos gustaría que vostede valorara. De feito, a situación de Ribadeo contrasta co que existe noutros concellos da comarca da Mariña Lucense, que tras tramitar correctamente a súa solicitude, obter o correspondente puntuación, poden gozar desta importante vantaxa impulsada pola Xunta de Galicia como medida de apoio ás persoas desempregadas. Por iso, desde o Grupo Parlamentario Popular, señora Directora Xeral, as preguntas que lle facemos e estamos interesados en saber é, primeiro, ten constancia a Xunta de Galicia da solicitude dun obradoiro de emprego por parte do Concello de Ribadeo ao abeiro da orde do 27 de xullo de 2012 pola que se procede á súa convocatoria para o ano 2012, de ser así, en que data? Segundo, cales eran as características do proxecto presentado polo Concello de Ribadeo? Terceiro, cales foron as razóns polas que foi arquivada ou denegada a devandita solicitude? Neste sentido, recibeu o Concello de Ribadeo algún tipo de requerimento, en que datas e con que resultado? E terceira e última, cal foi, paso por paso, a tramitación seguida pola Xunta de Galicia en relación ca solicitude formulada polo Concello de Ribadeo? Quedando a que vostede nos aclare esta situación, é importante. É importante que nos la aclare por varias razóns. Primeiro, sobre todo, que lle aclare aos veciños da comarca da Mariña e, moi especialmente, que lle aclare aos veciños e ciudadanos afectados do Concello de Ribadeo. Porque é increíble que un alcalde aproveitara esta ocasión para dicir que o obradoiro de emprego se lle había denegado por temas políticos. Cando na comarca da Mariña, xa lle advirto, señora Directora Xeral, e vostede posiblemente é moi conocedora deste tema, de distintos colores políticos, hai concellos que están disfrutando dese obradoiro ou deses obradoiros e feita a petición a través desta mesma orden e a través da orden que o tiña que facer o Concello de Ribadeo,
Por iso, esperando a súa aclaración, nada máis e moitas gracias, señora presidenta. Muchas gracias, señor Balseiro. Para responder a esta pregunta, ten a palabra a señora directora xeral de Emprego e Formación por un tempo máximo de 8 minutos. Señora. Moitísimas gracias, moi bons días, señorías. Bueno, a min o que primeiro me gustaría decir é que a Xunta de Galicia non denegou ningún obradoiro ao Concello de Ribadeo. O que realmente ocorreu é que o Concello de Ribadeo desisteu, renunciou, non lle interesou ter este obradoiro. Isto creo que é unha precisión absolutamente importante, porque non estamos a falar dunha denegación dunha política activa de emprego, sino dunha, me remitirei despois ás probas, a unha deixadez absoluta e total por parte dun alcalde, por parte dun grupo municipal, por parte dunhos técnicos que ante algo relativamente sinxelo o deixaron sin efecto. Eles saberán as razones. Evidentemente non hai en ningún caso unha resolución expresa denegatoria por parte da Xunta de Galicia, sino que o que hai coa lei de procedimento na man é simplemente un desestimento desa petición. Efectivamente, saleu unha orden convocada, unha orden pola cual se convocaban obradoiros de emprego para a Comunidade Autónoma de Galicia, cun orzamento de máis de 10 millóns de euros, a que podían concurrir, evidentemente, os concellos, sós ou agrupados, e presentar os seus proxectos. Cando se publica e se abre o prazo de presentación de solicitudes, o Concello de Ribadeo si presenta unha solicitud, concretamente a presenta no rexistro por portelo único o 24 de agosto do 2012 con número de rexistro de entrada que tampouco ven ao caso. Presenta, ademais, por outra parte, un proxecto que, en principio, era un proxecto bonito, era un proxecto para 45 persoas desempregadas, que, como vostede decía, señoría, é unha oportunidade, porque estes programas son empleos mixtos de formación e emprego, é unha oportunidade non solamente para formarse, sino para que estas persoas teñan un contrato de traballo, adquiran esa experiencia laboral e ao mesmo tempo cobren unha retribución. Repito, era un proxecto bonito que contemplaba varias accións como fabricación de conservas vegetais, agricultura ecolóxica, promoción turística local e formación ao visitante. Como en todo procedimento administrativo, que se tramita evidentemente en calquera administración. Por eso o Concello de Ribadeo, que é administración local, debe de coñecelo, ou presumo que o coñece, presenta unha serie de documentación e se abre un plazo para subsanar. Por que se abre un plazo para subsanar? Porque evidentemente había, e así o recolleron os técnicos, defectos na súa solicitude. Defectos que en todo caso non conlevaban de por sí o arquivo deste expediente, sino que, repito, conlevaban un prazo preceptivo de subsanación que se dá conforme á Lei de Procedimento Administrativo. Por lo tanto, a Xefatura Territorial de Lugo, que era encargada de tramitar este expediente administrativo, fixo o seu requerimento de subsanación e de emenda con data 10 de setembro do 2012. Por suposto, todo o que lles digo está perfectamente constatado no seu correspondiente administrativo e foi recibido polo Concello de Ribadeo o 12 de setembro deste mesmo ano, obviamente, según consta na tarxeta de aviso de recibo diligenciada polo Servicio de Correos para que presentase, evidentemente, no prazo de 10 días hábiles contados a partir do seguinte da recepción, a documentación que se lle estaba a requerir. En este mesmo requerimento, como en todos, faise constar expresamente que de non recibir a documentación solicitada no prazo conforme á lei de procedimento, entenderase por desistido da súa petición. Por decirlo moito máis claro, se a mí me piden algo e non entrego en plazo, enténdese que non quero entregar, que desisto a esa petición. Isto foi o que ocorreu. Presentou parte da documentación, pero obviou totalmente documentación absolutamente necesaria e que, por suposto, se lle pide a todos os concellos que cometen ese defecto para que subsane. Por lo tanto, o que se produce aquí non é unha denegación, non é unha resolución denegatoria do Concello, do obradoiro, perdón, deste proxecto, sino o que se produce aquí coa lei de procedimento administrativo na man é un desistimento. Eu non presento a documentación que se me require, non a presento en prazo, desestímase. Efectivamente, o Concello de Ribadeo parece ser que non o entendeu convintemente e presentou efectivamente un recurso de reposición no que alegaba unha serie de cuestións que desde un punto de vista técnico non se sostiñan
porque o que aquí estaba en xogo era que nun expediente onde facía falta unha documentación absolutamente básica, donde se lle pide ao Concello de Ribadeo que a complete, donde se lle dá o prazo que se lle dá a todo o mundo, el, o alcalde, ao frente do seu goberno municipal e dos seus técnicos, decidiron facer caso omiso. Pero que ademais non estábamos falando de que lle faltara un papeliño, Podemos decir que o que se lle requería era a acreditación e a certificación, por exemplo, da titularidade dos terreos onde se iba a executar o proxecto. E o que mandou o Concello de Ribadeo foi unha certificación do secretario onde di que o alcalde informa tal. Home, isto moi, desde un punto de vista xurídico, moita documentación non é. Haberá que presentar, eu pola miña profesión, que son licenciada en Dereito, sei, non hai que presentar algo máis. Por lo tanto, tampouco se pode escudar o Concello de Ribadeo, que se lle estaban pedindo máis ou menos tonterías que podíamos pasar como administración, que en todo caso non se pasa ninguna, pero é que se lle estaban requerindo documentación absolutamente básica e necesaria. Por iso a esta Consellería e o Goberno da Xunta de Galicia non deixa de causarlle certo estupor, porque tamén coñecemos as informacións que se verteron en determinados medios de comunicación, de que se poida decir varias falsedades. Primeiro, que se denegou un obradoiro. Non se denegou. El desisteu dese obradoiro. Segundo, que meter en isto color político, eu supoño que produce ou obedece a unha maniobra de confusión deliberada por parte do Concello de Ribadeo de ocultar, e permita máis expresión, a súa propia incapacidade de xestionar un procedimento. Entonces pretenden ocultar baixo colores políticos, que además, como moi ben vostede dixo, hai moitos concellos, non evidentemente do Partido Popular, incluso moitos agrupados que tiveron estes obradoiros de emprego. Repito, o expediente está aí, o expediente está na administración, todos os feitos que eu acabo de decir están perfectamente constatados e probados, e polo tanto, eu creo que cando un se equivoca, como foi neste caso a Corporación Municipal ou o alcalde de Ribadeo, o que debe facer en todo caso sería pedirlle disculpas posiblemente a 45 persoas que quedaron sin ter obradoiro de emprego. Vaya rematando, señora Díaz, por favor. Moitas gracias, señora Díaz. Señor Balseiro. Moitas gracias, señora directora xeral, pola súa resposta. Eu conocía este expediente, sabe que eu requerín a través o artigo 9 deste Parlamento, o fixen público, pero é que o alcalde de Ribadeo, facendo o expediente todavía público, seguía dicindo que eran temas políticos. Dicía, a Xunta discrimina a Ribadeo, ese era o que dicía. Dicía, a Xunta deixou a Ribadeo sin escola taller, hai unha clara intencionalidade política de castigo a Ribadeo. Entonces, lógicamente, desde o noso grupo, quixemos que o Goberno en sede parlamentaria, interpelar ao Goberno, que dixera claramente para que todos os veciños de Ribadeo sepan realmente o que pasou. O que pasou é que houve unha falta de interés total e absoluta, houve unha falta de xestión por parte do Goberno Municipal de Ribadeo e moi especialmente por parte do seu alcalde. Home, chama a atención unha cousa. Nos tempos que estamos a vivir, que son tempos difíciles, que son tempos onde temos moitos parados, chama a atención que parece que os nacionalistas son os únicos que se preocupan polo desemprego, lógicamente, ao Grupo Popular o desemprego que preocupa muchísimo, e fruto de que lle preocupa muchísimo é esta iniciativa que estamos a traer hoxe aquí, que alguén pase absolutamente de todo e teña a oportunidade, como mínimo, dixo vostede, debíalle pedir perdón a 45 personas. Eu digo, como mínimo, debíalle pedir perdón a 821 personas que ten paradas no seu concello, que desas 821, calquera delas, podía ser seleccionada neses 45 postos de traballo que tiña o Concello de Ribadeo. Parécenos unha actitude, sinceramente, gravísima ao Grupo Parlamentario Popular. Pero parécenos unha actitude gravísima hasta o punto de que a quen se quixo engañar non foi ao Grupo Parlamentario Popular, nin foi ao Grupo Municipal do Partido Popular. Quen quixo engañar a todos os veciños de Ribadeo foi o alcalde de Ribadeo e o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, que é quen goberna en Ribadeo, ocultando información e dicíndolles falsedades. Efectivamente, coincido con vostede que hai un desistimento, nin sequera
hai a oportunidade de poder otorgar o obradoiro ou denegalo. Hai un desistimento porque, efectivamente, cando a vostedes lle mandan a documentación, erran en 14 deficiencias. E cando a susanan, siguen errando en 4 deficiencias e non as corrixe. Por lo cual, hai unha falta de interés total e absoluto. Hai un engaño total e absoluto. E nós eso denunciámoslo. E hoxe, despois de escoitala a vostede, vámonos seguir denunciando con máis firmeza todavía. Eu creo que é un tema moi grave, supoño que o alcalde de Ribadeo saberá o que ten que facer, pero a mellor con a actitude isto, o que podía facer moito mellor é non seguir engañando aos veciños e marcharse para casa. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balseiro. Ten a palabra, señora. Señor Balseiro, ten a palabra a directora xeral. Señor Balseiro, señora Cuña, ten a palabra, non teñen vostedes a palabra, nin vostede nin o señor Balseiro, teñen a palabra a directora xeral de Formación e Colocación. Moitísimas gracias, señora presidenta. Bueno, tampouco me vou estender máis, señor Balseiro. O que sí creo que foi o que vin a aportar aquí foron datos concretos e simplemente por refrendar que vostede falaba moi ben dos 4 puntos que non se correxiran e para que quede de xeito absolutamente claro a importancia que tiñan esos puntos no expediente. O digo independentemente de que hai que aportar toda a documentación requerida, pero para que quede constancia da importancia que tiñan esos 4 puntos que eran o núcleo esencial do expediente que non foron remitidos polo Goberno municipal do Concello de Ribadeo. Me refería antes ao certificado que acredita a titularidade dos terreos onde se vai facer o proxecto, as autorizacións administrativas exixibles para a realización dos proxectos, o orzamento de ingresos non coincidía co orzamento de gastos do proxecto e os gastos de contratación dos alumnos traballadores non coincidían as cantidades de orzamento de gastos coas posibles subvencionadas pola Consellería de Traballo e Benestar. Por lo tanto, eran 4 defectos, como vostede moi ben pode apreciar, e ademais é que ten constancia, absolutamente casi nucleares dentro do procedimento. Repito, o alcalde de Ribadeo, o seu goberno municipal, os seus técnicos saberán da súa actitude de canto menos desinterés administrativo, vamos a chamar así, por non completar a documentación, o que o mellor non podían, pero desde logo este Goberno, a Consellería de Traballo e Benestar, a Dirección Xeral que antes tiña as competencias, que ademais aproveito, levaba a miña compañeira que hoxe está na mesa, a Xefatura Territorial de Lugo, en ningún caso, ni siquiera, tuvo que denegar ou aprobar a concesión deste obradoiro. Simplemente, quero que quede moi claro, o alcalde do Concello de Ribadeo desisteu. Esa é todo o que teña que aclarar ao respecto. Por lo tanto, creo, sinceramente, que ten a responsabilidade de non intentar enganar a ninguén e explicar por que non presentou esta documentación. Mais nada, moitísimas gracias, señora presidenta. Moitas gracias, señora Díaz. Pasamos entón á seguinte pregunta.